Ramón Boutureiro. Semella bastante perdido. E mira que quedamos aquí con él, explicámoslle ben onde era, e nada, Ramón, Ramón. Leva moito tempo fora, home. Gostaría facer. Isto está moi cambiado. Está isto todo moi cambiado. Coñezo, Meus sí. amigos, está isto todo moi cambiado. Que tal, home? Canto tempo, Manuel, canto tempo. Que tal, como estamos? Que tal? Ai, Ramón, Ramón. Aquí, hombre, que tal? Que tal, aquí estamos. Que tedes preparado? Que tedes preparado? Qué grande alegría. Moitas gracias, moitas gracias. Ay, Dios mío. Cantos anos Que sin ben vernos? te ves. Logo. Ay, qué maravilla. Moi ben, moi ben. Que tal, logo? Temos che preparado para ti unha viaxe ao pasado. Imos te levar por onde a túa vida descorreu nestes anos que estiveches aquí, ata que ti marchaches. Pois agradezovolo moito porque a min compráceme moito lembrar as cousas do pasado, as boas e as non tan boas tamén. Pois aquí vas a lembrar como era isto antes, ó. E o moito que cambiou. Iso valo comprobar ao final de todo. Queremos que vexas e queremos tamén que escoites como o mar sigue sendo o gran motor desta comarca das Mariñas e da Coruña. E imos te levar con nós. Moi ben, pois se queredes imos aló. Non sei se toda esta xente quere vir tamén con nós. Veña, imos todos e Imos todas todas. e todas. Bueno, imos facer agora Seguimos. uns grupiños, non? Que a mellor é moita xente. Pois que teñan máis urxencia por marchar de primeiros, que pasen para aquí, para imos contando.